Vou facer como son, como os das orquestas. Me pasa unha nota de la comisión que el coche... No, en serio. A ver, o próximo sábado, día 11 de agosto, ás 10:30 da noite, actuarán nesta mesma praza a Trova Coruñesa. Creo que é un espectáculo que merece a pena vir a disfrutar dele. Vale. No, despois volvemos a recordar o aviso. No como este, no como este. Non sei se serán tan bons como isto, pero bueno. Ben, como vedes, estamos ahora no bloque de canciones de amor, el toque así romántico. No. Pregunta ya, mulata. Digo, por lo de amor mariñeiro. Tens que falar. Allá en La Habana, he contado aquí un... despois queres ir a Cuba. Carredán. Ai, sí. Estaba esperando a mulata. Seguro, sí. Finuca. Amarro. Ben, vamos continuar cun bolero que supoño que vos sonará, que fixeron popular o trío Los Panchos, que se titula Lo Dudo. Ah, Lo Dudo. Tiña unha moza que lle gustaba moito ese bolero. Era unha rapaza. Los cuentos del abuelo Cebolleta. Era unha rapaza preciosa, era encantadora. Decíase que se sentara e xa se deitaba. Tiña un tipazo, tiña un tipo precioso. Alta. Uns peitiños pequenos pero arrichados, deses que pinchan, non sabe? Unha cinturinha, unhas cadeiras, unhas pernas largas, preciosas. O que pasa é que era moi fea. De cara era feísima. Sabes como lle chamaban? Non. La Gamba. Hello? Por qué? Porque se aproveitaba todo menos a cabeza. Bueno. Imos a dudalo.